veladas era unha cousa que era unha maxia veciñal, unha maxia local, que a xente, había unha tremenda revolución, hai velada, hai velada. Aquí sempre se chamaron veladas, facer unha velada, non dicíamos facer unha obra de teatro, representar, escenificar, representar, facer unha velada. Cando se di velada se entende que é teatral. O camiño este era donde viveu don Manuel Antonio, nesta casa dele que está aquí. E este era o campo da escola. A entrada é a mesma? A entrada é a mesma, no mesmo sitio. A porta estaba aí. A porta estaba aquí. E aquí neste lado era onde había... A lareira, mas... No, a lareira era atrás. Atrás, pero... Aquí era onde facían as veladas. Sí. Ao entrar era todo baldio, todo a granel. Tiña a cociña solo separado, a cociña. É onde se facían as veladas, era no resto que quedaba da cociña, non sabes? É onde se fixo o galiñeiro de casqueiros. Era hasta lá, fixeron, que colía moita xente sentada. Este ten 80 anos. Ten máis, xa. Mais, Porque sabe Dios os anos que tiña. Hai que calcular os anos que estaba feito, que non fixeron a casa. Aí sentaronse os galleguistas, do Remada, a presidencia. Xa vou guiarte. A ver se facemos algo deste e damos unha volta. Debe ser aí os compañeros para empezar a enseñar. Sí, e pasar isto que a primeira parte... Marcaches aí o teu. Sí. Aquí ten letra grande, para non ser anteollos. Tiene que ser maquinadores. Además, é que se o viñalo con todo, que sempre... No meu discurso hai dous aquí. Non sei. Bueno, pois vamos antes a facer un pouquinho que hacemos de voz, non? Sí. Estamos nos albores da República, primeiros anos, primeiros meses dos anos 31, aunque máis ben ao final foi cando se fundou o Partido Galeguista. En fin, o partido en Rianxo, para situarnos, en Rianxo, había xa unhas agrupacións culturais de un matiz político, social, artístico, e todo iso pois redundou xa na formación, ou se acelerou o proceso da formación do Partido Galeguista, que sería depois no ano 1933. Entón, había unha tradición artística, musical e teatral, que comenzara xa bastantes anos antes, xa Don Xosé Arcos, con aquelas agrupacións corais, de canto, de comparsas, e de escenificacións tamén de teatro. De modo que había xa unha base, un fermento xa para poder facer agrupacións teatrais con máis solidez, con máis base. Había xa un sustrato, había xa unha cultura teatral. E todo iso aflorou máis tarde despois no seno
dos centros galeguistas que se formaron en distintas parroquias de Rianxo. Concretamente, de maneira máis perdurable, que chega ata o día de hoxe, que estamos no ano 2008, e remontámonos ao ano 1933, o Centro Galeguista de Asados co seu cadro artístico. A primeira vez que viñeron facer a velada foron os de Rianxo. Foron os de Nina, os de iso. Eu vim máis Antonio. Íbamos para ali, non sabes? Sentábamos nos casqueiros aqueles. Eu que facía os maquillajes lá, os bigotes e máis eso, era José. E Manolo era o que pintaba os decorados, non sabes? Manolo Rodríguez Castelao propúxelle de vir a Asados a facer unha velada de representar unha obra. Entón, aproveitaron unha casa, daquela non había locais, non había salón, non había lugares aceitados, aínda nos temos hoxe, pero canto máis, os anos 30. Entón, unha casa a granel, aí chamanlle a Veiga, cerca da escola, nunha casa que había ali a granel, a granel quer decir que o baixo estaba sin dividir. Pois, conforme se entraba, empezaba a grade de casqueiros, chegaba adiante da porta, non sabes, deixaban un sitio aquí, e quedaba xente de pé, quedaba pouca, porque quedaba tamén pouco sitio, non sabes? O primeiro día abarrotado, e despois continuamente sempre abarrotado, porque este grupo foi o primeiro que se quedou aquí. Aquí en Asada non se conocía o teatro. Entonces, aquilo parece que moveu a atención do público. E a partir daquela fecha, pois tudo se sempre representando obra. Os partidos galeguistas, o Partido Galeguista concretamente, pois era un lugar de reunión onde trataban de levar a mocidade tamén e onde ter unha biblioteca, polo menos ter uns libros básicos, e un periódico, que é un xornal, un semanario, que era a Nosa Terra, e tamén ter pois algo de literatura, os clásicos, por exemplo, aquí, en este lugar, precisamente onde estamos agora, pois aquí ao lado, no salón do lado, pois tiñan todas esas cousas, tiñan os libros de Rosalía, tiñan libros de Curros, tiñan libros de Pondal, era outra labor, non facían unha labor cultural tamén, ao par que a política. E, polo tanto, aquí nesta parroquia, neste centro galeguista de Asados, hai unha lista, unha relación nominal de 152 persoas, entre as que hai 27 mulleres, cousa singular, que non ocorría en ningún outro lugar. Entón, que pasaba aquí con esta xente que podíamos facer? Entón, era moi boa idea de facer teatro, non? Teatro popular galego, teatro en galego, para os galegos, porque unha das características do cadro artístico Eiriños de Asados é que sempre representou obras en galego, única exclusivamente obras en galego. A primeira obra puxéronlle en bandexa, digamos, a xente de Rianxo, mozos de Rianxo, non? E a obra que escolleron foi A retirada de Napoleón, unha obra que trata dun deputado andaluz que se presenta por unha provincia galega, e, polo tanto, esta é a obra que queremos, despois de 75 anos, repoñela en homenaxe a aqueles primeiros galeguistas de Asados. O que dá a nota, Deputado como noso, non houbo nin haberá, anos por arriba o tren e por debaixo o mar. Deputados como o noso, non houbo nin haberá. Deputados como o noso, non houbo nin haberá. Ponos por arriba o tren e por debaixo o mar. Cantai mociñas e mozos a saúde do deputado, que vai poñer ese pobo a beira do mar salgado. Como noso candidato non vai en ningún lado, non pode sair á rúa sen pasar polo excusado. Deputados como noso non vai en España 3,
momento non se chamaba Teatro Airiños. Por exemplo, na nosa terra, cando se refiren ao teatro o cadro artístico do centro, refiríase ao cadro artístico do centro galeguista, non? Entón, despois puxeronlle Airiños, non saben ben dicir por qué, xente, pero seguramente influenciados por algo de Rosalía de Castro, cada Airiños da nosa terra, Airiños e Airiños Aires ou tal. E aquí era onde poñían aquela vía, e o que apuntaba era O finado de Pinheiro. de Pinheiro, do pai de Pinheiro. Que estaba debaixo das Estaba tapas. debaixo, así, sí, a dicirlle o que non lle acordaba. Para que non se esqueceran. Do escenario. Un pouquinho máis, non? O fondo, Sí, hai que reproducir o que era o... Vamos a ver, eu estaría así, como apuntador, para facer a cuncha do apuntador. Que era onde se meteu... 50 centímetros, para que tape todo este lateral. 50 centímetros de fondo, vale. E depois o que facíamos nalgúns anos nos tempos máis difíciles, duros do franquismo, nos anos 50, puñelle a bandeira galega, tiñámoslo tapado con bandeira galega. Sí. Eu recordo cando Castelao ou Xinzo viñeron botar o mitin ao cruceiro e dicían, nai que tendes fillos, se ganan esas dereitas torcidas, veredes correr a sangre dos vosos fillos. Isto durou hasta que houve a Guerra Civil. A xente non estaba para iso porque estaban no frente os mozos, a xuventude, e había moita tristura, claro, nas casas e nas familias. Na guerra un xa non tiña o humor que había antes. Pero depois acabou a guerra e cambiou por completo todo. Cambiou todo, tanto é así que a muller non podía vir ao teatro a facer unha presentación. Dios nos libre, que non se enterara o cura, que non se enterara a falanxe, que non se enterara o alcalde, que, en fin, xa repudiada, xa por todos, se se atrevía a eso. Cando traballabas bonita, que xa estaba casada, e as de Martín da Veiga, que elas ainda estaban solteiras, a xente por aí de que falaban mal delas porque iban ao teatro. Unha mala zona, xa lle botaban a mala zona. Botabanlle unha mala zona de que se andaba metida entre os homes e todo iso, non sabes? Víronse na necesidade de algún home, algún mozo, non? Do que non era tan peludo, que tiña menos vello, de facer de muller. E lá o Francisco Castaño facía de muller. Sí. E dicía, non hai muller máis disposta que a do xiruxano. Sí, facía de muller, na casa do ciruxano facía de muller. Sí, facía de muller Francisco Castaño. A primeira obra que eu representei foi a Casa do Ciruxano. Que ben que estuvo. Que nela traballou Lola Carreteira. Sí. E como non quería traballar ningunha muller sola, E dixenlle eu sempre traballar todos os homes, e unha muller sola, dadolle un papel a outra. E resulta que queríanme a unha chavala para que non fora sola, porque naqueles tempos ir unha muller entre os homes era moi distinto. Mala fama, era mala fama. Entón, foron a nosa casa a dicirlle ao papá se me deixaba ir a min. pero o pai de Marisaba nada deixaba ir. Dixeme que non iba, que a miña rapaza non vai, porque eu era unha rapaza xove. Tería 14 anos, foi por aí, tería eu. Entón, tuvo que intervenir o señor Amable. Por mediación do señor Amable, que diga a nosa casa, deixa vir a filla, deixa vir a rapaza, porque vai ahorita sola, fan a velada aí no cine, total é pouquinho tempo, bueno, convenceu-me. Entonces, fixen a obra esa. Sí, eu acordome desa obra, non? Esa obra fixose no cine. É de verse aquí, Bueno, entonces Lolita pois era de Laida. E eu, pois, deronme un papel moi pequeniño, porque eu tiña 14 anos ou así, deronme 4 palabras nada máis, por dicir, vai outra muller. Antes na República, sí, era máis ou menos, como agora non había esa cousa de
Pero despois, no franquismo, amigo mío, os curas mandaban e... Que pasou despois dos anos 40, 41, xa cando empezaron? No 41, no 41 xa deron unha velada. Pero xa faltaba Ricardo Rodríguez, xa faltaba Rafael Piñeiro, xa faltaba Xosé Otero. Non é que non viviran, que sí, pero estaban tan marcados, claro, eles non podían poñerse ao frente de nada. Non podían poñer, porque non lle permitían os poderes fáticos. Anque a xente de Airiños, os do Centro Galeguista de Asados, tiveron a sorte de que non mataron a ningún, nin no frente, nin os pasearon aquí, pero sí que tiveron que andar agochados e sufriron moitos escarnios e unha das mulleres tamén lle cortaron o pelo. A gran maioría, casi todos, pasaron pola pena de ter que andar na estrada que vai de Rianxo a Burés a facer traballos forzados. Eu tamén fui a carretera, sí, empecé en Rianxo a sacar as pedras da ribeira, cando estaba o mar de Balado. Había pedras, todas as pedras, na beira da... Entón fomos a sacar para a carretera. E eu fui hasta Burés. Pasaron moi mal depois da guerra tamén. Por lo tanto, xa delegaron en Ramón. Eles estaban desde a sombra, claro, aconsellándose, asesorándose, orientando, pero desde a sombra. Tomou a renda Ramón Pimentel. Ramón Pimentel, claro, é a alma mater de toda esta labor. Que é impresionante, por exemplo, o tempo que estuvo ese home, Ramón Pimentel Castaño, non? Que paciencia tiña. Como xastre, ali estaba el traballando, ensaiando, nós arredor, no inverno, ali nunha saliña pequena, ensaiando, el enseñando e traballando e tal. Que paciencia. E estuvo con uns, con outros. Para nós, sempre foi bom. Sempre nos educou bastante ben. Tiña moito interés, puñía todo o interés, traballaba, eu facía de actor, facía de director, facía de apuntador, estaba moi contento con él. Luz non había, pero facíanse igual, porque poñían as luces de carburo nos salóns, lanzou a iglesia. O salón era grande, estaba o escenario alá, e despois a xente, non? Entón poñían de cada lado dúas luces de carburo, que as sacaban, como non se podían apagar, senón despois eran malas de prender. Entón sacaban, e cando corrían o telón volvían a entrar, porque había que ir con esos faroles, que tiñan 4 vidros alrededor, para que non se apagara co vento, había que ir co farol con unha mariposa que lle chamaban, un pedacinho de corcho, un pedacito de cartón e a cousita para prender. Pois eu recordo que cando viñamos de ensaiar do ensaio para acá, traíame constante o idiota hasta a casa, porque daquela había medo, non había alumbrado público, nin había nada. Había moito medo, estaba o chucha sangre, o home do saco, o home do unto, me cago en diola. E claro, viñas ao mellor ás 11, ás 12 da noite para a casa, e viñas, pero... Non se parecen nada, verdad? A Armeiro estaría, ou aí ou no outro lado, pero que non sei que sería da horta. E a casa, bueno, era de planta alta, pero moito máis baixa que agora. O que sí que era largo, e acá tiña un salón largo, que era onde entrabase por alá, un salón largo desde o muro, así, era onde aí se daban as veladas, as obras de teatro. E máis por acá, onde terminaba o salón, era onde se facía o escenario. Pero aí quen vivía? Vivía a señora Isolina arriba. O salón era abaixo. Claro, a casa era arriba. Que era a sogra do director. Que era a sogra, claro. Era a familia comprometida con... Estaban todos.
Sempre estivo presente sempre o carácter galeguista do grupo, eso sempre. Todo o mundo que viña aquí para traballar nas veladas nunca dicía eu sei en gallego non me gusto, eu non sei dicir, ou non sei facer, senón ao revés, o queríamos que fora en gallego. Nunca houve problemas con ninguén, ninguén se marchou aquí porque non quixera facer unha obra en gallego, nunca, nunca na vida. Por lo tanto, sempre conservou este carácter galeguista. E xa digo, foi aínda ás veces moita xente sin sabelo, estaba facendo unha resistencia cultural, claro, contra a ditadura, contra o franquismo. Eu acordo que se estrenara no cine, que era Cine El Centro, e viñera moitísima xente, pero de Sorna, de Leiro, aquilo fora era o que había. Bueno, un éxito tremendo. O primeiro decorado que fixen eu foi en papel de envolver. Estendió os papeles e con unha pataca cocida, daba ao papel e puñía o outro encima e ao secar quedaba pegado. Iban quedando as tiras así todas pegadas. E depois colgaba na parede e con pintura de agua e polvos, se hacía pintura de agua e polvos e pintaba. Pero depois o seguinte fíxose con aceite de liñaza secante, como facían os mariñeiros os traxes de roupa de armas. E no cine, diante da pantalla, colgábamos todo eso. Primeiro había que trazalo. Entón, Moncho, o de Jesús, eu nun cristal pintaba o entorno todo do que iba a pintar. Con tinta china facía no cristal. El puñía na pantalla, na cámara do proyector das películas, e enfocaba o orienzo ese. Entón, eu con unha tiza marcaba o todo. E despois que estaba todo marcado, despois era cando pintaba. Ti en que ano marchaste? Eu marchei no 57. Entón foi o 57 a última obra que damos? Sí, foi. En abril, da tarde á noite do 21 de abril. Que sei que teu pai non che deixaba. Non. E tuvo que intervenir tamén o señor Amado. Non me deixaba e depois dixenlle, mire, eu se non me deixa facer a velada, marcho para Buenos Aires. E dixeme, pois pai, que foi a única forma, non me deixaba ir para Buenos Aires tampouco, que dicas mulleres... Eu sei que tuvemos problemas porque tiñamos todo preparado, propaganda, estaba todo preparado, e tiñamos problemas que non se deixaba ir. Eu escapaballe para ensaiar por unha porta que non me vía, non sabía onde iba. E depois ao mellor se iban para a cama, cando eu chegaba, e si, estaban meus irmáns, e dicían, ui, papá falouse e tal, pero outro día xa non me dicía nada. Esa noite, ti terminastes eso, chorastes aquela noite. Choraste. E fixen chorar. Esa noite foi-me ver papá. E non estaba o salón abarrotado. Houve que poñer sillas. Non, sempre o enchíamos, sempre. Sempre, pero esa noite, e papá estaba nunha silla así casi diante de todo, porque se era un pouco maior e trataron ben. E chorou. E depois estaba tan contento na casa, tan contento, que, bueno, outro día xa marchamos e foi el comigo.
de madrugada tiñas que coller o... Sí, ás 4 da mañá chegaste-me vos a cantar á porta. Despierta, Lola, despierta, despierta si estás dormida. Que aquí estamos los airiños a darte la despedida. Na capucha do apuntador, sí, non sei a quen se lle ocorreu de facer unha bandeira gallega e poñerlle ali, que ademais era un pouco atrevido, poñer unha bandeira gallega así, e fixera a Ramón, puxille unha tira hilvanada, un lenzo blanco, conozco a ben, e puxámoslle encima da capucha. E despois este colleuna, como facía frío pola mañá, na estación Padrón andaba con ela a cabeza, a tapar a cabeza, mentras non chegaba o tren que viña de Coruña. Despedímonos, e cando arrancou un tren, aí vai a bandeira. Non sei se lle dixen ao Santos que lle dixen. Santos, era o que a levaba. E doucha por la ventanilla. Sí, esa a bandeira. Desa forma me levei a bandeira, estuvo comigo, sempre dicindo-vos adiós, estuvo comigo sempre a tiña moito me fixestes acordar. Recórdome cando estabas facendo os trámites para marchar, que foras a Coruña, e nun parque, sentada nun borde de algo, sacaste as fotos, e unha deixaste má a min de recuerdo. Pois non me acordo. Já ainda teño. Ainda eu teño. Esa conserva. Sí. Está má dedicada. Nos anos 60 tratamos de dar un cambio, non? Entón pensamos nun home de Rianxo, nun autor rianxeiro. Tiñamos dúas opcións, tiñamos o a Dieste ou a Castelao, pero o da obra de Castelao puxo-nos medo que era moito máis complicada. E tivemos a sorte de vir a pasar aquí á parroquia, se botou por aquí uns anos, o crego e poeta de Isorna, Faustino Rei Romero, entón, el foi un pouco o noso asesor literario, dice, pois o de Dieste, había que mirar por o de Dieste, non? El era un cura, desa época era un cura atípico, era un cura que falaba galego, que pensaba en galego, era un cura distinto a todos os outros, entón estivo con nós, así nas actuacións todas que damos, ele acompañounos, e ademais falaba de Rafael Dieste. Entón, que pasou? Entón aí é cando empezan os problemas. Faustino Rei Romero estaba moi vencellado ás terras do Ullán, de Catoira concretamente, e moito Vila García, e dixo Faustino, había que dala en Vila García e en Catoira. En Vila García tamén tivemos contactos, pero non chegamos a dala porque fracasou todo, porque en Catoira tivemos problemas. En Catoira, como xa tiñamos o permiso da provincia da Coruña, nós coidamos co permiso que valía para dar en todos lados. Pero claro, díxonos o dono do cine de Catoira, que é un médico dali de Catoira, Pepe Vázquez, e díxonos don Pepe Vázquez, pero mirade que aquí estamos en Pontevedra, non haberá aquel xa medio mosqueado, non haberá aquel que dixo Faustino, non creo. Pero bueno, imos logo máis santos a Pontevedra e preguntamos, e fomos efectivamente, puxeron a cousa difícil. E ali foi onde recibín o primeiro desengaño, cando nos dixo o delegado de Información e Turismo, que nos recibeu ali, unha oficina que había no Concello de Pontevedra, iso que nos lo presentou Cuña Novás, o poeta Cuña Novás, pero xa nos dixo, e tal, empezounos a dicir, pero hombre, ustedes, por que se ponen a dar unha obra de un hombre exiliado, de un hombre que tal, que se escapó de España, que tal, un republicano, tal, que tal, hai obras máis importantes, máis interesantes. Eu, como quería dar, eu aguantei ali, mas deixaba a don Faustino que falara ele, era un poquinho o representante noso, e entón don Faustino empezouse a poñer de mala uva, xa a fungar. E chegou un momento en que chamaron polo delegado, se coñece cando eran mirando o ficheiro e tal, a ver quen era Rafael Dieste, a informarse máis, e entón se levantou, perdón un momento, vai don Faustino e dime así, eu este tipo non o soporto máis, eu non veño aquí a que me dea clases a min de literatura, e menos de literatura galega, para dicirme que quere, que deamos un auto sacramental, pois nada, eu este tipo, ves, eu marcho, a obra dámosle igual, e señor, non, e marchou, deixoume quedar a mí solo, veo outro e díxome, veo o señor o delegado, díxome, e el padre? E se el padre salió que estaba apurado e tuvo que marchar, quedou yo. No, usted no. Por onde marchou el, marchou usted tamén, non? Se marchou el, marchou tamén. Entón, aí baixamos, estaba el abaixo, que che dixo? Botoume dali, que pois nada, a obra dámosle igual. Entón, aí
A partir de aí viñeron bastantes problemas. A obra démola, pero claro, meteronnos unha multa, claro, do goberno civil, veu unha multa de Pontevedra, depois Agustino fixo o descargo, non sei, de encargo meu, e encargarme eu, non, claro, dixo, xuntamos cartos, non recordo a cantidade, pero eran 2 ou 3 mil pesetas, e daquela era moitísimo carto para nós. E depois ao do cine, cerraron o cine, tamén, non sei cantas semanas, unhas cuantas semanas, un mes, cerraron o cine. E a partir de aí quedamos marcados, intentamos con outras obras, recordo unha era Mareiras, e outra Malollo, intentamos con 2 obras e as 2 viñeron denegadas, nada, xa nos dicían en Rianxo, no, coidadín non vos atrevades, nada, nada. Estuvemos sin poder dar unha obra do ano 61 hasta o ano 71, 10 anos, pero nós xuntámonos igual a ensaiar obras, as veladas, todos os invernos. Facíamos teatro lido. Este papel foi o que me dera a min Ramón Pimentel. Este papel ten, pois, 40 e pico de anos. Bueno, motivado por a censura que había en aquel entonces, non se chegou a estrenar a obra. Foi un trauma que me quedou. Me quedou porque eu era, claro, daquela era un dos actores máis novos que había na obra. Era un chavaliño, un papel de Andrés, tiña 8 anos e eu codeaba ali cos grandes actores como era Suso Gandulo e Constanto Castaño e todos esos, entonces eu facíame máis maior do que era, entendes? Don Xosé, que eras ti, preguntábasme